E o premio na categoría de ensayo é para Poesía Hexágono, Ollada e Experiencia, Proposta e Resposta nas aulas. Recollen o premio Antía Otero e Dores Tembrás. E o ganador das obras da modalidade de traducción é Mocidade, traducido por Alejandro Tobar, de Ullín e Monín. Poética, de Fran Alonso. E o gañador na modalidade de literatura infantil e xuvenil é O meu pasadelo favorito, de María Solar. E Lendo lendas, digo versos, recolle o premio Antonio García Pijeiro. E o gañador na iniciativa cultural é Espacio Lectura, recolle o premio Beatriz Núñez, presidenta. En nome da Asociación Galega de Editores queremos entregar este ano o noso premio particular aos 25 anos de labor editorial a editorial Laio Bento. Cadros dunha exposición, Modes Musordes, Xosé Cova. Xogando con gatos, de Antón Cortizas. Sermos Galiza. O gañador é O último día de Terranova, de Manuel Rivas. A obra gañadora na modalidade de poesía é Oso Mamá, sí, de María Lado. Recolle o premio o editor Manuel Bragado.